En Galicia, dende 1992, a unidade que se encarga de promover a doazón de órganos dentro e fora do hospital é a Coordinación Autonómica de Transplantes. Esta intégrase na Axencia Galega de Sangue, Órganos e Tecidos. En primeiro lugar, a quen se lle practica o trasplante dun órgano ou tecido? A aquelas persoas cuns órganos ou tecidos que presentan unha alteración grave e irreversible da súa función, que non é reparable mediante medicamentos nin ningún outro tipo de tratamento cirúrxico habitual. En Galicia, hai programas de trasplantes de órganos na Coruña, no Centro Hospitalario Universitario de Juan Canalejo e en Santiago de Compostela, no Chus. En canto a trasplantes de tecidos, realizaránse fundamentalmente de sangue, médula ósea, córneas, osos, vasos sanguíneos e válvulas cardíacas, nos diferentes hospitais do Servizo Galego de Saúde e tamén nos centros privados. Nos criterios de distribución de órganos existen dous aspectos fundamentais, os territoriais e os clínicos. Os territoriais permiten que os órganos doados nunha área se transplanten na mesma para disminuir o tempo desde o falecemento da persoa e o momento do trasplante de órgano. Nos criterios clínicos, por outra parte, contémplase a compatibilidade doador-receptor e a gravidade do paciente. Existe un criterio clínico que está por riba dos criterios territoriais. Ese é a urxencia cero. Un paciente en urxencia cero ten prioridade absoluta en todo o territorio nacional. Se non o hai, os órganos asignaranse respectando os criterios territoriais. Os trasplantes de órganos non teñen unha duración ilimitada. O tempo medio de funcionamento dun ril, por exemplo, trasplantado, é arredor de 10 anos, o dun corazón de 13 anos e o dun fígado de 17 anos. Orientar o esforzo principal cara ás doazóns fixo que España fose aumentando progresivamente o número de doadores, por riba da media dos outros países transplantadores. A única alternativa que teñen moitas persoas para seguiren vivindo é que outras doen unha parte do seu corpo. Decidir ser doador significa estar disposto a realizar un acto de altruísmo e solidariedade. Vostede pode especificar que órganos e tecidos desexa doar e cales non, na seguridade de que se cumprirán os seus desexos. Pódese ser doador en vida ou tras o falecemento. Outra alternativa é doar o corpo á ciencia. Para doar un órgano en vida hai que ser maior de idade e gozar de boa saúde física e mental. Calquera persoa pode facerse doadora, cubrindo a tarxeta de doador e comunicando o seu desexo aos seus familiares. Os equipos médicos avaliarán e decidirán se os órganos son aptos ou non para o trasplante. A tarxeta de doador pode anularse sempre que o titular o desexe. En xeral, aínda que o falecido posuíse un carné de doador, se a familia se opón, a doazón non se fará efectiva, posto que o carné de doador non é un documento legal a diferenza das vontades anticipadas ou instruccións previas que se supón que a familia coñece. Da túa doazón depende máis dunha vida. Existen as cadeas de transplantes, polas cales a incompatibilidade entre familiares directos non fai posible a doazón e precisase dun donante alleo. Máis familias como a túa poden estar nesa situación, e de darse as condicións, podes doar un órgano ou parte del a outra familia que fará o mesmo por ti. Múltiples familias forman estas cadeas, e gracias a elas sálvanse moitas vidas. Nunca sabes cando podes necesitar un trasplante. Hoxe por eles, mañá por ti. Faite doador.